Foron algo máis de 2 horas de reunión, pero as familias dos mariñeiros do Villa de Pitanxo que continúan desaparecidos abandonaron a subdelegación do Goberno coa peor das novas. O Executivo non se plantexa novos operativos de busca. Hemos salido, pues, muy decepcionados de esta reunión, ¿no? Hemos hablado nosotros allá adentro desde el corazón, hemos hablado también en una privacidad, pero parece que no, pues no se respeta. Creemos que es algo lamentable, que no se va ni a rastrear la posición orientativa del buque, ni mandar a ningún robot o, bueno, la maquinaria técnica necesaria para poder localizar el pecio. As familias aseguran que son conscientes das dificultades do rescate dos corpos, pero insisten en reclamar que se envíe un robot ata o pecio para captar imaxes que poidan axudar tanto a localizar cadáveres como a achegar información para a investigación do naufraxio. Yo creo que mi padre está dentro del buque y no lo vamos a poder recuperar. Ver si algún marinero sigue por allí, enredado al aparejo o en cualquier otra circunstancia, fuera del buque. Y segundo, creo que es justicia. Creo que es respeto. Tralo encontro desta mañá, creen que o Goberno central non está a facer ningún esforzo por intentar achegarse ao barco e atender as demandas das familias. Son intereses y no interesa. Yo personalmente le trasladé al delegado que si en vez de Fernando González Martínez fuese el señor Felipe VI, ¿qué estaría pasando ahora mismo? Lo dejo ahí. Yo no soy quien para saber si harían algo o no, pero para que la sociedad de este país piense. Ademais de pedir que lles entreguen por escrito a negativa do goberno, as familias anunciaron que presentarán unha nova solicitude para que alo menos se envíe un robot para conseguir esas imaxes do Villa de Pitanxo afundido.